Non houbo sorpresa e finalmente a de Iván Puentes foi a única candidatura presentada para encabezar a proposta do Partido Socialista para facerse coa alcaldía de Pontevedra nas próximas eleccións do 2027. Unha cidade que adoramos a maioría de veciños e veciñas que vivimos nela, pero que somos quen e somos conscientes de que ten que afrontar retos como a vivenda, o emprego e, sobre todo, unha cidade máis verde, máis sostible, que loite mellor contra o cambio climático, que recupere os seus espazos naturais, en definitiva, unha cidade que todavía teña aínda máis calidade de vida da que ten neste momento. E para iso, como digo, o Partido Socialista é a única opción viable. O actual secretario xeral e portavoz local da formación presentou a súa candidatura esta mañá, arroupado polo Grupo Municipal Socialista. Puentes apuntou que o seu é un proxecto colectivo. Frente a un que todo siga igual, que representaría o Bloque Nacionalista Galego, e frente á única receta que lle ofrece aos pontevedreses e pontevedresas Rafa Domínguez, que é soñar con un imposible, que é traer a Pontevedra o lío de Madrid, traer a Pontevedra os pactos con Vox. A ciudadanía pontevedresa estou seguro que apostará por quen propón un cambio consentidiño, un cambio tranquilo e un cambio que sabe que vai preservar o moito bo que ten esta cidade, pero que tamén lle vai dar novas ideas, novas enerxías, novos impulsos. Para os socialistas será a primeira vez que encabece unha candidatura despois de completar un mandato enteiro á fronte do Grupo Municipal. Unha vivencia que asegurou sírvelle para presentar un proxecto para a cidade baseado na experiencia. Non faremos unha repetición da campaña de hai 4 anos, cada campaña ten o seu momento, o momento da cidade neste momento non é o mesmo que o que había hai 4 anos, hai problemas que son máis graves que tiñamos cos que tiñamos antes, por exemplo a vivenda, por exemplo a falta de chan industrial que é ainda máis acuciante, ou a necesidade de reverdecer eses espacios da cidade. Non? Agora Iván Puentes asegura que asume esta nova etapa con responsabilidade e ilusión. Apuntou que as enquisas amosan unha evolución favorable ao PSOE e asegurou que o escenario político na cidade está máis aberto. Un Partido Socialista alza que todas as enquisas sitúan xa neste momento no 20%, é o mellor resultado que o Partido Socialista tivo en Pontevedra nos últimos 20 anos e, por tanto, iniciamos este recorrido con todo o compromiso, con toda a responsabilidade e con toda a ilusión do mundo para poder liderar o próximo Goberno Municipal de Pontevedra se a ciudadanía así o decide. En canto á composición da listaxe electoral, adiantou que manterá como base o actual Grupo Municipal, aínda que recoñeceu que se incorporarán novos perfís para renovar o proxecto.